Voto Arturo, gracias también a quien va a exercer de anfitrión con la nuestra parte. Nada, bienvenidos y bienvenidas, este a vos a casa. Gracias, Arturo. Estábamos esperando una pieza de una hermosa pieza teatral cargada de simbolismo, redención e esperanza no ser humano. Un viesero no tempo, poseidor dos conhecementos que poderían facer libres os seres humanos, feito que non pode consentir certas élites gobernantes, porque sen dominación, sen ignorancia, cabais a vibración e sometemento, pois estas élites pois non serían nada. E despois de ler o increíble prólogo que lle fai o seu amigo escritor brasileiro João Paulo Miranda, eu xa debería de ficar calado e dar paso a Arthur, porque define a obra o autor con as verbas que é imposible mellorar, nin siquiera complementar. Como dirían no meu humilde oficio xurista, nada que engadir, señoría. Porén, permitidme só un minutinho máis para contarvos un secreto que penso que é importante. Se queréis tirarlle todo o proveito a esta solla que é a chave de Púscara, eu os pediría que leses primeiro este outro libro de Arthur, de Mudar o Mundo. Eu non é porque estes aquí, pero penso que debería ser un libro de obrigada lectura a todos os colexios, porque fai un percorrido por toda a historia da humanidade. E faz unos paralelismos increíbles. A mí gustaron moito entre todas as principais creencias, filosofías e religións. E ademais nos agasallas con posibles solucións para cambiar o paradigma actual en un paradigma moito mellor para a humanidade. E o que, por que ven a colación este libro? Porque é a base da filosofía que encerra esta maravilla que é a chave de Púscara. Porque eu recoñezo que a primeira vez leín este libro de corrido e confeso que perdín algunhas cousas, pero logo de ler Mudar o Mundo, a segunda vez que leín a chave de Púscara, a verdade que foi, como digo, o protagonista, unha iluminación, ¿no? Foi casi unha experiencia religiosa, unha pasada, a verdade que encantoume, é increíble. Ben, como diga o Paulo Miranda, o prologuista, a chave é un obxecto de dupla función, pois serve tanto para trancar, guardar, proteger, ocultar, como tamén para abrir e revelar. Pois o meu desexo é que o xalá a chave de Púscara o bo amigo Arthur nos aporte un anaco de luz que xude a iluminar o camiño de vida que todos debemos percorrer. E remato xa cunha frase de Enrique de Souza que penso que define moi ben a grande persoa que teño hoxe a miña dereita e que teño a grande honra de facerle a presentación. A frase di: grande é aquel que desexa instruirse, maior é o que se instrue, e porén moito maior é o que ofrece os seus conhecimentos aos demais. Así que moitísimas gracias a todos e ten a palabra. Gracias. E é de xente que ao longo da obra pois está preguntando como se pode transformar a si mesma, non? Que son aquelas cousas que la ten que son máis oscuras, porque todos temos unha sombra e unha luz, tamén xoga con eso, porque neses dous mundos do material e do espiritual tamén están dentro de nós. E entón, aí esas persoas que intentan a súa transformación van vendo según as accións que van desenvolvendo no mundo en que erran e como se poden corregir. Un pouco plantexa eso, aunque plantexa outras cousas que despois irei desenvolvendo aquí conforme se vai dando a charla. De que hai algunhas chaves que nos acercan ao coñecemento, non? E os seres humanos, cando accedemos ao coñecemento, facemos un grande sacrificio. E outro día, e a veces en ese grande sacrificio, cando conseguimos a chave de un coñecemento, por exemplo, Luis ten a chave, en certa medida, da xurisprudencia, estudia leis, e hai outros que teñen a chave da medicina, fixeron un sacrificio, estudiaron, foron un gran sacrificio. Outros teñen a chave da enxeñería, outros teñen as chaves do comercio, son comerciantes e coñecen eses oficios e se sacrificaron tamén. Hai unha diferencia esencial, e un mestre que ten a súa filla que foi en un
máster, non? Se facía, a que foi becada, cando acabaron o máster, lles deu unha ensinanza poderosa, que desas voces do corazón, e el lles dixo que agora todo aquilo que lles había dado a sociedade, porque habían sido becados, el esperaba que cos esos coñecementos elas lle devolveran a sociedade. Nos esquecemos a veces disto, e hai algo moi importante, está o ser en que vibra o egoísmo, e está o ser en que viva o altruismo. Diferentes visións e filosofías que están dentro do libro. E tamén, se me dera tempo, algo moi interesante que collí no libro, de algunhas leituras que son máis bizarras ou de algunhas visións do mundo que son máis, podemos dicir, máis loucas, e algunhas que incluso son de teorías de conspiración, pero para construir a obra me foron útiles, non? Entón, todo o que vamos falar agora, todo, é moi simbólico todo, non? Entón non ten nada que ver ca ciencia, non ten nada que ver cunha visión do que é a realidade ou a verdade do mundo, mas ten todo a ver co que a narrativa, non? E vámoslo intentar facer desde unha voz poética. Por que? Porque eu comecei pola poesía, e toda a miña traxetoria como escritor non teria sentido sin a poesía, e como ser humano sin a poesía. Formamos parte, todo que hai na natureza, todos os seres humanos, todo o que nos rodea, somos como centellas dese fosgo cósmico que os indianos chama Agni, non? E todos, de alguna forma, desa forma holística, todos esos ecosistemas, todos nós, todos dentro deste mundo natural, e todo o cosmos que nos rodea, está, de alguna forma, incidindo no todo. E o todo, a súa vez, lle dá forma ás diversas unidades, ás multiplicidades increíbles, lles dá forma e lles dá sentido. E aquí me lembrei do significado do horizonte como utopía. A utopía é o horizonte. E cuanto máis nos camiñamos en busca da utopía, do soño utópico, da fraternidade humana, e cuanto máis camiñamos na utopía de facernos máis bondosos e acabar con nosos males, máis se alonxa como horizonte. Cada paso que damos, un paso horizonte se vai. Pero horizonte e a utopía nos permiten camiñar.